E San Marcos non se vive só hoxe pola mañá. A fin de semana está cargada de programación de lecer para todos os públicos nunha festa que abre a veda en Noia ás celebracións en temporada estival. O San Marcos, coa súa feira cabalar e a maquinaria agrícola, é para moitos o punto de inicio das actividades de lecer da época primaveral e estival. Xente chegada de diferentes puntos da contorna congregase en Noia para dar comezo ás festas do ano. Ferramentas e cabalos son os principais reclamos para os visitantes e a eles súmase, ademais, o polvo. Miramos algo a maquinaria e tal, pero bueno, ainda nos falta a principal que é comer o pulpo. O pulpo está en todos os sitios, non só en Noia, en todos os sitios. Os cabalos. E as yeguas tamén, non hai que abandonar as yeguas. Moi importante, sí. Por que? Por culpa daquele do cabalar, mas é unha feira moi importante para Noia. Antiguamente era a feira do Cebolinha e de todo, era bonita. Unha festa que para moitos é case sagrada. Obrigados a celebrarla moitas veces en días laborais, como o caso deste ano, moitos asistentes teñen que pedir días libres para chegar a Noia. Sí, a verdade é que sí. Isto para nós é sagrado como a rabadá. Eu traballo, pero o día de San Marcos, o de San Ramón e o San Martiño, ese si pode ser, collémolo sempre. Hoxe tiña que estar traballando, sin embargo estou aquí. Espero estar por moitos anos. Din os noieses que no San Marcos sempre chove. Non foi así por sorte este ano, e aínda que as previsións meteorolóxicas non indicaban precipitacións, os asistentes chegaron a Noia co medo no corpo. A auga non chegou pola mañá, deixándolles desfrutar a todos dunha agradable sesión cabalar. O malo é que este día, así, se estuvera ben, tal, pois estábamos aí todos. Comer un pulpiño e tal e cual, e a vivir a vida, tío, que teño 85 anos, hai que vivirlos, joder. Estou unha flor da vida, vou a buscar unha yegua por aí. Por diante quedan agora 2 días de festa nos que non faltará o bo ambiente, os visitantes e a música, a cargo de orquestras como Panorama City, New York Finisterre ou Disco Móvil Chocolate, xunto con grupos como Laira Buxo, Black Black e Boomers.